A imposibilidade por parte de algunhas persoas de pagar as suministracións enerxéticas ou ter que destinar unha boa parte dos ingresos a pagalas é o que levou os pensionistas de Comisións Obreiras a saír ás rúas de toda Galicia e recoller firmas coas que apelar a ministra de Industria, Economía e Turismo para que cambie esta situación. A nosa protesta, a nosa enquedanza é máis que nada polo asunto do bono social. O bono social enerxético que este ano por razones que ven a prensa, que ven determinou a prensa, quedou en un 60% sin cubrir. Sin cubrir porque a subida das pensións e precisamente a subida do bono social implicou este asunto. Tamén pensamos que o asunto do gas é moi importante, non se lle dá moita importancia ao tema do precio do gas e, sin embargo, en estes momentos é un dos produtos enerxéticos que máis se utilizan dentro dos fogares, sobre todo os fogares con menos capacidade económica. Esta mañá, tras case media hora de recollida de apoios, confirmaron que alo menos levaban recollidas unhas 200 firmas e que a partir de agora intentarán que estas accións en Vila García alo menos se realicen os martes e os sábados. Pois non o temos todavía determinado, pero hoxe, por exemplo, é un día un pouco atípico, o que pasa que como se decidiu iniciar o día de hoxe en toda Galicia, pois nós en Vila García tamén queremos estar ao frente. Pero nós, máis ben, vamos a dedicar aos martes e aos sábados a este tipo de peticiones, porque é cando máis xente te encontras aquí na rúa, vexo que hoxe favorece que non chove, entonces parece que, bueno, que a xente sale á rúa. Dende os pensionistas de Comisións Obreiras sinalan que seguirán denunciando conxuntamente coa Confederación Sindical de Comisións Obreiras os continuos incrementos das tarifas enerxéticas en España.